Vale, estamos en YouTube xa, o sea, cando queredes empezamos. Vale, pois, perfecto, son as 8 agora mesmo. Bueno, pois boa tarde, compañeros de corporación, e saudamos a xente que nos está vendo a través de este pleno telemático, pleno ordinario, e, bueno, que señan benvidos todo o mundo, tanto os compañeros da corporación como os veciños e veciñas que nos están seguindo. Vamos, por tanto, a comenzar o pleno co primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Hai algún comentario que facer sobre a ata? Ese, don Manuel? Sí, non sei se xa non hai. Sí, mire, vamos a ver, repasando a acta da sesión anterior, non sei se me escoita ben, vemos que na página terceira, no parágrafo cuarto, non figura unha incidencia acaecida na sesión plenaria. Quero lembrar que no minuto 10 e 45 segundos do discorrer plenario. Parece-nos unha incidencia o suficientemente significativa como para que se reflita nesa acta. Ademais, tendo en conta o haber histórico de algúns membros desta corporación, somos conscientes de que se vai volver a repetir. Cada quen saberá o que fai. Agora ben, o que queremos é que figure na acta da sesión dese día. Somos conscientes tamén de que está na libre disposición do señor alcalde presidente deste concello permitir esas incidencias ou non. Insistimos, cada quen saberá o que fai. Agora ben, queremos que se recollen esas incidencias. E xa lle adianto que o Grupo Municipal Popular, isto refírome agora ao señor secretario, non vai a aprobar ningunha acta futura na que se repita esta situación. Outros serán os que terán que dar explicacións chegado o momento. Moitas gracias. Bueno, as actas recollen todo o que reflite o pleno. Evidentemente, podes estar de acordo ca súa cuestión. Cuántas veces usted ten falado fora de darlle o permiso, porque sigue falando, moitas veces. Eu penso que, sí, home, bueno, vamos a, ves acta, por exemplo, intervino. Quero dicir que esas son cuestións que se repiten, tamén hai, bueno, pues moitas intervencións, moitas cuestións que poden ser interrompidas pola dinámica do propio pleno, por tanto, non é o fundamental é que se recolla fielmente o que dice a ata, ya que é o que é importante para o Concello. Que se teña en conta, señor secretario, esa advertencia do Grupo Popular, bueno, pero bueno, quero dicir que as actas reflitan precisamente todo o que ocurre. E que se permita, vamos a ver, aquí o que hai que establecer é unha normativa, penso que todo o mundo estamos de acordo en facer as cosas o mellor posible, co máximo rigor posible, e unha forma educada, e desde logo respetuosa uns con outros. Que algún día é unha cuestión, pois esa é unha anécdota, é unha cuestión que espero que tampouco ten por que molestar excesivamente, porque tampouco se fixo ca intención de molestar a ninguén. De maneiras, pues, bueno, vamos a procurar exactamente facer e definir os seus puntos e, desde logo, actuar e facer as cousas cando realmente lle corresponde a cada un. Bueno, pues entonces... A ver, en relación a este punto, que dice o Reglamento Orgánico de Reglamento de Organización e Funcionamento do Régimen Jurídico das entidades locales, que en calquer tipo de observación á acta pode realizar e que a súa inclusión ou non dependerá da votación que se realice. Entonces, estou o que diga o pleno corporativo en relación a esta observación. Eu tomo nota, se hai unanimidade inclúese, e se non, que se vote. Hai unanimidade ou votamos, como queiran vostedes? Don Manuel, hai unanimidade ou votamos? Como? Non, mire, é que quería aclarar outra cuestión. Entendo que haxe que votalo, non digo que non, pero repasando precisamente o regulamento que está mencionando o secretario, o artigo 109, no punto G, fala explícitamente das incidencias que haxe, das anomalías que haxe, que se deben recoller. A mí non me importa que se vote e, aínda que non saia para diante, é igual. Nosotros xa avisamos do que vamos a facer. Bueno, pues entón procedemos á votación. Señor secretario. Sí, perfecto. Votos a favor da aprobación da ata? Non, o que quero dicir é, dado que hai unha observación á acta, o que procede é votar se esa observación se inclúe ou non.
e despois votar a acta. O que é a observación, por mí non hai ningún problema en que se inclúa. Non sei se don Mario, se quere manifestar alguna cuestión. Non temos ningún problema en que se inclúa. Vale, pois entón o inclúa e votamos a acta con esa observación incluída. Incluído con isto, votámosla por unanimidade. Estamos de acordo, Manuel? Bien, pois entón queda aprobada a acta con esa cuestión. O segundo punto, o expediente símbolos e distincións honoríficas. Bueno, isto xa sabe que se refire ao punto sobre o cronista oficial. Realmente, pois, esta é unha proposta feita polos 3 grupos de que conformamos a Corporación Municipal e facémoslo por unanimidade sobre unha persona que consideramos que debe ser a cronista oficial nos próximos tempos. Si quere, ten que ler o señor secretario a cuestión que corresponde a este punto. Así que, adiante, señor secretario. Procede a ler a parte dispositiva da proposta de ditame da Comisión Informativa de Cultura e Xuventude, Cultura, Educación e Xuventude. Primeiro, ratificar o nomeamento como cronista oficial do Concello de Burela a dona Herminia Pernas Oroza. Segundo, dar traslado do presente acordo a señora Herminia Pernas Oroza para o seu coñecemento e efectos. Perfecto. Bueno, pois evidentemente, eu penso que isto é unha iniciativa dos 3 grupos, unha persona que consideramos todo o mundo, non solamente nosotros, senón moita parte do povo de Burela, de que é unha cronista que pensamos que vai levar unha tarefa extraordinaria, xa está facendo labores, é unha doutora en historia, por tanto, xa ven aportando moitísimo desde fai moito tempo, ten vocación realmente de seguir facendo esta labor, por tanto, penso que acertamos na persona. Agora solamente temos que animala a facer as cousas, estar en coordinación con ela e, desde logo, pues, traballar para que seña Burela coñecida en todos os seus ámbitos, no cultural, no histórico, no de promoción socioeconómica, en todos os aspectos. Bueno, pues pensamos que debe ser esta persona e, por esa razón, entre os 3 grupos acordamos facer e aprobar a cronista oficial a doña Herminia Pernas. Si queren comentar, don Mario, agora, veña, faga o favor. Ben, se nos desde un principio creemos que era o ideal que esta persoa fora a cronista oficial, valoramos moi positivamente que os 3 grupos chegáramos a un acordo para este nomeamento, sobre todo despois do que manifestou anteriormente en concreto esta persoa. Queremos que unha vez que se aprobe isto, o lógico sería pois constituir a comisión para a revisión dos vestigios dos franquistas que queden na nosa vila, tal como se va tan aprobado no anterior mandato, tamén en sesión plenaria, que nos quedou máis lógico e agardamos que se faga. Moi ben, moitas gracias. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Dende o Grupo Municipal Popular consideramos que o cargo de honorífico de cronista oficial de Burela debe de ser representativo de todos os veciños e veciñas da nosa vila, polo que consideramos que ninguna formación política debería de tratar de monopolizar esta cuestión. Dito isto, parecenos que a persoa proposta cumpre todos os requisitos que debe ter, neste caso, a cronista oficial de Burela. A súa formación como historiadora, a súa procedencia natural, originaria de Burela, e a súa implicación coa nosa vila. Todo isto fixo que, no seu día, a señora Pernas fora proposta pola nosa formación para ocupar o cargo do que agora estamos a falar, igual que foi proposta, como me consta, polas outras 2 formacións desta corporación. Somos coñecedores de que, neste senso, o resto de formacións presentes nesta corporación tamén está de acordo, e creemos que este feito debería de servir para que, noutras cuestións a tratar, capitais para o futuro da nosa vila, tamén se debería de buscar un consenso previo ao correspondente sesión plenaria sen ningún tipo de cortapisas ideológico. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Entón, bueno, pues exactamente penso que é un logro pues, estar os 3 grupos de acordo en este punto, que é un punto, parece a mí, moi importante, dada a trascendencia que pode ter no futuro. Unha das consecuencias que trae a elección desta persoa é que forme parte da comisión que temos pensado constituir o antes posible de seguimento e, bueno, daquelo que teña relación pues, con cuestións de patrimonios ou daquelas circunstancias que, de alguna maneira, deben ser revisadas ou actualizadas ou estudiadas no noso Concello.
Vamos a facer unha reunión máis pronto que tarde. Primeiro a cuestión hai que falar con Herminia, hai que ter antes unhas conversas previas que faremos posiblemente tamén os 3 portavoces, e despois a partir de aí un día elixiremos faremos a cuestión da constitución da comisión, en que termos van a salir esa comisión. Así que xa o faremos o antes posible. De momento, vamos entón votar, se lles parece, se queren comentar alguma cousa máis, coméntena, e se non, xa pasamos a votar esta proposta de elixir como cronista oficial para o futuro a nosa historiadora, doutora en historia, Herminia Oroza. Votos a favor? Ben, eu penso que por unanimidade, como así temos manifestado. Herminia Pernes Oroza. Bueno, pois entón pasamos ao seguinte punto, que expediente, convenios, aprobación de cuestión de convenios. O convenio é referido ao que se quere facer ca Xunta de Galicia con respecto a cuestión da Policía Local. Señor secretario, cando queira. Sí, procedo a ler a parte dispositiva do ditamen da Comisión Informativa de Seguridade e Personal. O primeiro é aprobar a asignatura do seguinte convenio tipo. Penso que xa tedes todos no expediente, por lo tanto, vou saltar. E o resto de puntos da parte dispositiva sería, segundo, notificar a Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, así como a Academia Galega de Seguridade Pública, o presente acordo. Terceiro, facultar ao señor alcalde para a asignatura do referido convenio, así como para efectuar calquer outro acto de trámite necesario para o perfeccionamento do mesmo. Vale, pois ben, moitas gracias. Bueno, isto é un convenio básico que se está levando en moitos concellos. A verdade é que funciona bastante ben. Ten o propósito de delegar na Xunta de Galicia a través da Escola de Policía Local que hai na Estrada, delegar a selección daquelas persoas que poden formar parte da Policía Local, tanto como funcionarios como auxiliares, ou ben como vixiantes municipais. Bueno, calquera destas condicións do campo da policía, sería suficiente facer este convenio para axilizar e, desde logo, minimizar os custos que pode facer o Concello para seleccionar este persoal, ao mesmo tempo que ten as ventaxas claras. Ten a ventaxa de facer a selección, ten a ventaxa de facer as prácticas e ten a ventaxa de dar a toda esa formación específica e clara para que poidan levar adiante un traballo esencial para a policía. Bueno, vamos a tratar de aproveitar este convenio. Realmente, agora mesmo temos no Concello de Burela dous auxiliares que foron contratados na época de maior incidencia do COVID. Fixaron unha labor, penso que moi boa, están rematando este contrato. Si podemos, vamos a ver se podemos axilizar a petición de dous auxiliares mentras non mandemos, que vamos a mandar no mes de xaneiro, se está todo xa funcionando, este convenio aceptado e asinado, solicitar dous policías locais para conformar o que é a plantilla da policía aquí no noso Concello. Unha desas plazas será para que está xa libre desde fai tempo por xubilación, e outra hai unha plaza últimamente que foi por traslado. Pediu traslado para outro Concello, ben, pois quedou unha plaza libre neste Concello e vamos a tratar de ocupala o antes posible para conformar o que é o número de plantilla da Policía Local de 10 membros. Pensamos que esta é unha maneira boa, así o están vendo, estáse vendo en moitos concellos, é áxil, e ao mesmo tempo non corresponde ningún gasto ao Concello de Burela, entón eu penso que é unha clara ventaxa para poder facer este convenio. Entón, doulles a palabra, don Mario, se usted quer opinar sobre esta cuestión, pois adiante. A nos parece-nos positivo, sobre todo porque se poidan cubrir dúas plazas ou as que sexan para persoal, tendo en conta que, por exemplo, se nos chega no control da entrada e da saída dos colexios, en concreto do colexio da Virxe do Carme, sí que parece que hai algún problema, tamén van comenzar actividades deportivas nas instalacións. Bueno, creemos que é positivo que se reforce o persoal nese ámbito, porque recordamos que a seguridade vial, ou a seguridade é competencia municipal na vía pública, entón, queremos que, debido á situación de pandemia que vivimos e coa apertura de centros e instalacións
nos que se vai levar a cabo a actividade. Como xa dixen, pois, creemos que é positivo que se reforce o persoal da policía local e por eso estamos a favor. Moitas gracias. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Vaya por diante que, ao igual que o voceiro nacionalista, nós tamén pensamos que é unha medida moi positiva, pero, señor alcalde, lendo a información sobre este asunto que deu vostede aos medios informativos, semella que estamos ante unha gran novidade. Dice vostede que vai asinar un convenio coa Xunta para que a Administración Autonómica realice a selección de 2 policías municipais por un lado e por outro que contaremos con eles a partir de xaneiro. Iso é o que se leu en prensa, en medios de comunicación. A segunda parte, permítame que lle diga, é falsa. Burela contará con 2 policías locais máis cando remate o proceso selectivo e de formación que faga a Xunta. Proceso que, de xeito regular, se ven convocando no mes de xullo. Así que diga usted a verdade e non nos diga que se confunde de ano. E diga que hasta ben entrado 2022 non haberá máis policías locais. Teña en conta que o 21 de febreiro deste ano elixiron destino, como funcionarios en prácticas, os aprobados no proceso selectivo de 2019. Tiña doado ver tomar este tema, só tiña que mirar na web da Academia Galega de Seguridade. E isto entra en relación coa primeira parte da noticia que vostede dá á prensa, asignatura do convenio coa Xunta. Vostede seguro que está convencido de que chega a tempo e que o está a facer ben. Permítame que yo diga que nós consideramos que non. Se leva perdidos 3 anos, xa que o decreto que regula esta forma de procedimento selectivo é do ano 17. O primeiro proceso selectivo convocouse o 7 de xullo de 2018. Neste participaron uns concellos que seguramente lle sonen, Fonsagrada e Viveiro. O segundo, feito o 19 de xuño de 2019, nel participaron os concellos de Ribadeo, Lugo, Vilalba e novamente Viveiro, para que se que lle fan falta moitos policías locais. E o terceiro e último ata o momento convocouse o 10 de xullo do presente ano, no que entraron Foz e Lugo. Por tanto, vostede puido contar con máis policías municipais xa en 2018. Non fixo, a responsabilidade é exclusivamente súa. Lémbrolle que leva dende xullo de 2015 como alcalde. Que quere dicir isto? Que vostede privou a cidadanía de Burela de contar con máis seguridade e non lle cargue a culpa a ninguén, señor Llano, nin se faga ofendido. A ver se dunha vez por todas vai asumindo as súas responsabilidades. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a ver, este ano prodúcese unha baixa por traslado, teñen ese dereito, antes había unha dúbida, agora poden facelo, pois fan. É certo que tivemos con 9 policías hasta que se acabou ese traslado. A cuestión de meternos no convenio, vemos que está funcionando, sobre todo cos auxiliares, eso ben derivado do COVID-19, cando empezou o apuro da vigilancia e da información que había que dar, entón solicitamos 2 auxiliares. Aí foi onde nos dixeron, bueno, é bon que, se queréis, explicaron perfectamente a ventaxa que podía ter estar no convenio, porque poden participarse o cuanto antes da auxiliares, que foi que fixemos, tivemos 2 auxiliares hasta agora están rematando, pero vamos a volver a solicitar outros 2, métranse de lugar a, poder ir ocupando o espacio que está agora libre con auxiliares, métranse a faga a selección de funcionarios. É certo que vostede di que nosotros vamos a solicitar, se está todo o convenio en marcha, solicitar en xaneiro. Claro, hai que facer o proceso de selección, hai que facer, unha vez que teña o proceso de selección e salgan unha serie de policías que poden ser destinados aquí xa aprobados, teñen que facer a formación, e unha vez que feita a formación, teñen que facer as prácticas. Todo eso levado, evidentemente, non o van a facer nun mes, nin en 2, nin en 3. É certo que ten o seu trámite, pero, bueno, mentras tanto, intentaremos cubrir a seguridade con auxiliares, máis os policías que temos agora. Serán 8 máis 2 auxiliares. Bueno, tamén hai que dicir que a través da subdelegación, a través de mecanismos que hai, de convenios que a subdelegación e co Concello de Burela, a través da Xunta de Seguridade, temos acordado que a seguridade en Burela non se vexa para nada desatendida.
de feito, incluso para a violencia de xénero, hai un acordo conveniado con a policía, a Policía Autonómica, a Guardia Civil, no aspecto de botarnos unha mão daquelo que se fose necesario. Por tanto, que a seguridade, usted dice que tuvemos a seguridade abandonada, non, a seguridade estuvo ben atendida e ben coordinada. Eu penso que, además, foi moi efectiva. No mes de xullo, houve aquí unha emerxencia sanitaria extraordinaria que nos afectou dunha maneira tremenda no Concello de Burela e, sin embargo, o que é a seguridade e o que é a axuda e a información foi espectacular, foi exemplar. Estamos moi contentos con todo o que sucedeu. Fomos entre todos capaces de, bueno, de alguma maneira, contribuir para que a pandemia se cortara o antes posible. Por tanto, bueno, para ternos un bon método, unha boa fórmula de meternos neste convenio ca Xunta, porque, por un lado, xa digo, teñen máis experiencia, poden sacar máis convocatoria, poden facer a práctica e a formación eles xa directamente, sin que haxa intermediación do Concello, e iso é unha ventaxa clara. Por esa razón, fixemos vamos a facer este convenio, esta petición de convenio, de axuda, e o outro día na sesión informativa pensamos que estábamos todos, e espero que así sexa, que de acordo por facer esta solicitude de forma unánime. Quere intervir, señor Mario, antes de pasar a votación? Don Manuel. Gracias, señor alcalde. Bueno, vostede diu que di, pero a realidade é que, como ben dixo vostede, lembre enviar ya a Xunta as prazas vacantes e a cubrir antes do 31 de xaneiro próximo, porque senón non hai policías, un día que non avisamos. Agora mesmo en Burela hai 8 policías e hai 2 vacantes, unha por xubilación e outra porque o funcionario que cubría esa praza foise para Ribadeo. Vostede saberá o porqué. Ainda con 10 policías, ainda que se cubran esas plazas con 10 policías, é imposible cumprir coa norma, imposible. É imposible facer ben as quendas e os servizos, porque, por exemplo, non se cubrirían as noites, porque un concello como a Burela ten que atender, como atenden outros concellos similares. Con 8, de cubrir as noites, nada de nada. E mesmo hai quendas cun só policía. Non veña dos auxiliares, porque os auxiliares non poden actuar en solitario, nin denunciar, por exemplo. A cifra mínima de policías para cubrir todas as quendas con 2 funcionarios e atender as noites é de 14. A cifra mínima para este concello. Por certo, anda por aí o Ruxe e di que quere meter ou colocar a un ou a unha auxiliar administrativa das dependencias da policía. Para que, primeiro, desempeñe un equipo con xeito e cubra todas as plazas e logo cree a praza administrativa. Non de auxiliar, porque un administrativo sí podría hacer informes, levar o das multas, etc. Pero para deseñar o equipo hai que facer unha relación de postos de traballo. E aquí volve a entrar na orde do día a RPT. E vostede leva 5 anos, 5, 15 e 20 co RPT, e non dá feito. Supoño que nisto non lle cargará a culpa a ninguén, porque vostede licitou o proceso da RPT ao polo 2017, e mesmo lle pagou a unha empresa que fixo o traballo, e o traballo aínda está como está. Fagan dunha vez a RPT. Está funcionando coa RPT que fixo o Partido Popular en 2006, por certo, a única aprobada ata agora. Vostede, no seu primeiro mandato, dixo que faría unha, e non fixo nada de momento. No último mandato do Partido Popular, cando menos, fixose unha e someteuse a votación dos traballadores, aínda que non saiu adiante, pero polo menos someteuse a votación dos traballadores. E agora vostede leva 5 largos anos para facer unha e non ten nada feito. Sei cos estudios, outras reunións, pero nada de nada. E insistimos, se quere que se cubran as 2 prazas de policía que hai vacantes a principios de 2022, non se esqueza de enviarle antes do 31 de xaneiro do ano que ven á Xunta as prazas que quere cubrir. Non se esqueza, que logo é capaz de cargarlle as culpas ao Partido Popular ou á Xunta. Moitas gracias, señor alcalde. Benvindo, Manuel. Primeira cuestión, non se fía usted do Ruxe. O Ruxe é algo que non corresponde ca institución, nin co rigor, nin ca eficacia. Non, o Ruxe, usted verá, además dice a lanzada
a ver por que se foi para arriba deu, como insinuando aí polo vaginis, a ver se foi por unha razón que tuvese algo que ver, ou ben co equipo do goberno, ou co Concello de Burela. Non, pode ser por cuestións persoais. Todo o mundo que pode pedir un traslado e ten motivo para pedilo e ten causa, pois por que non vai a pedilo? Eso é un dereito. Entón non veñas dicindo con insinuacións así como dicindo a ver que pasa que non se mira o dereito que ten a persoa, senón que pode haber outra causa soterrada. Con respecto aos 8 gardas que temos ahora, máis 2 auxiliares, é certo, non fai falta que diga, que nos explique aquí, pois, que os auxiliares non poden nin andar solos, nin ter armas, nin cosas dese estilo. Son auxiliares, evidentemente, non son funcionarios, nin son policías, nin tal. Son auxiliares. Sí que poden facer unha labor, como fixeron, unha labor extraordinaria de información cando correspondía. Ese que fixeron. Bueno, despois con respecto a RPT, home, acabo de recoñecer usted que houbera un plantexamento no ano 2014, no 15, que foi rexeitada, exactamente. E foi un suplicio da RPT que se presentaba e como se presentaba e da maneira que se fixo con toda a celeridade solamente para cuestións electorais. Aí non se fixo para pensando, desde logo, non se fixo pensando no conxunto dos traballadores. Por eso foi rexeitada. É certo que nosotros pagamos a unha empresa para poñernos o antes posible o día na RPT, non nos gustaba como quedaba e xa ni siquiera non nos gustaba. Tamén a Mesa Xeral de Negociación viron que non gustaba, por eso agora mesmo levamos unha boa cadencia, sacando o tempo da pandemia, xa renovamos e xa fixamos 3 ou 4 reunións na Mesa Xeral de Negociación, a última foi este mes, que vamos a facer outra no mes de outubro, e vai avanzando. De momento, na Mesa Xeral de Negociación, por lo menos é algo que temos claro, xa se aprobaron o organigrama do persoal que fai falta no Concello de Burela para dar un bon servicio á nosa veciñanza. Por tanto, ese é un acordo, unha cousa unánime, e ademais é unha ventaxa clara. Evidentemente, todo leva un proceso. Xa temos pensado iniciar inmediatamente o que é o segundo tramo, que é a valoración dos postos de traballo. Na RPT, que está xa organizada, xa sabemos máis ou menos como vai a quedar todo o organigrama dos postos de traballo que son precisos aquí neste Concello, xa van contemplado 14 ou 15 plazas de policía local. Pero que ocorre? Aquí non é solamente dicir, vamos a meter 14, 15, 20 para facer todos os turnos con toda a seguridade e que haxa de mañá, tarde e noite, o sea, os turnos 24 horas cobertas. É necesario tamén contar con orzamento. Se non hai orzamento, tampouco se pode levar para adiante. Por tanto, sí que temos contemplado perdón, o que son as plazas de policía local, pero outra cousa é ir negociando a través da Mesa Xeral de Negociación cantas plazas podemos ir ofertando. A RPT leva o ritmo que leva ou unha parada extraordinaria derivada da pandemia, pero agora estánse retomando, estánse traballando ben. Eu penso que os propios sindicatos están aportando, estamos indo da mao, sería unha boa nova que se lograse un acordo unánime, xa incluso ca valoración antes de finalizar o ano, a ver se vamos dándolle xeito. Eso é así. Pero, bueno, con respecto ao convenio, que é o que estábamos a tratar, usted ten esa habilidade de levarnos a outros puntos, pero a outras opinións, pero sí que o que respecto ao convenio, vamos a votar si facemos este convenio ca Xunta ou non facemos. Votos a favor deste convenio? Ben, entonces é por unanimidade, parece ben. Sí, unánime. Ben, moitas gracias. Vamos ao seguinte punto, que é o de elexir os días festivos para o ano 2021. Señor secretario. Procedo a ler de novo a parte dispositiva do ditame da Comisión Informativa. Primeiro, declarar como días festivos locais para o ano 2021 e, polo tanto, inhábiles o 16 de febreiro, martes de Antroido, e o 7 de xuño de 2021, luz das festas patronais, respectivamente. Segundo, ordenar que se publique a presente resolución no tabuleiro de anuncios do Concello e que se notifique os distintos departamentos, así como órgano competente da Comunidade Autónoma. Moi ben. Pois, bueno, isto ten pouca cuestión. Básicamente, elixir o que xa é tradicional en Burela, o martes de Entroido, máis o luns das festas. Se teñen algunha cosa que opinar, don Mario? Sí, brevemente, nós evidentemente vamos estar de acordo neste punto. Simplemente recordar que nos gustaría, como supoño que a toda a corporación,
que no ano 2021 eses 2 festivos pois os veciños e as veciñas de Burela os puderan desfrutar como os desfrutaron hasta agora, nunha situación o máis parecida posible á normalidade, simplemente iso. Certo. Don Manuel. Sí, gracias, señor alcalde. Nada, isto único co Partido Nacionalista. Esperemos que para o ano podamos disfrutalos e consideramos que nos últimos anos houve un amplo consenso no referente á declaración de estes días como festivos no noso concello. Por iso non imos tener ningún tipo de traba para que na actualidade. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Don Manuel, non sei se terá que revisar, eu polo menos coito moitas veces entrecortado. Na cuestión do son. Na cuestión Non é do que non son. me queira escoitar, é que me escoita entrecortado, non? Sí, aí perdo parte da frecuencia, pero pareceme a mí que é cuestión do seu micro. Bueno, pois nada, entón pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Ben, pois entón xa apróbase tamén por unanimidade. Unanimidade. O seguinte punto é referido á dación de contas dos decretos que se presentaron esta tempada, que xa son coñecedores deles que ten información. O sexto punto é... Un detalle neste punto, non máis, tanto neste como das actas da Xunta de Goberno local. Non figura na orde do día, porque pensei que na propia plantilla das convocatorias ordinarias figuraba. En todo caso, figuran os decretos e as actas da Xunta de Goberno local no expediente, entendo que se poden dar conta. En caso de que se calquer impedimento, deixámonos para a seguinte sesión ordinaria. Pedir desculpas. Moitas gracias. Vale, é entendible esa cuestión. O sexto punto é unha proposta de resolución, bueno, é unha moción dun pacto de exteriores, é unha moción que presenta o BNG con respecto a isto que está sendo coñecido agora dunha petición de familiares de residentes aquí na propia residencia de maiores de Burela, que, dado as circunstancias especiais derivadas da pandemia e dos brotes e rebrotes que están a producir e todo o que está acontecendo nas residencias, pois, bueno, buscar unha maneira de que os residentes poden ter un espazo onde podan sair e disfrutar un pouco do que é o exterior. Entonces hai xa unha proposta que saliu desde esas familiares. O Concello xa desde o principio xa recoñeceu que sí que é necesaria, pero o Bloque fai unha proposta aquí, unha moción. Por tanto, don Mario, ten usted a palabra. Ben, se me deixa defendela. Como saben, na residencia de maiores, pois, teñen a mobilidade restringida, xa estiveron confinados, tiveron algunhas cantas semanas para poder sair, pero dada a situación volven a estar con a mobilidade, digamos, restringida. Eles contan cun anexo ao edificio, que é unha praza, onde hai como un parque biosaludable que lles viría moi ben para poder sair ali, pero claro, esa zona de libre acceso de toda a veciñanza na vía pública, entre a normativa e os protocolos que hai no propio edificio, na propia residencia, impide que poidan hacer aí. Como se sabe, os familiares dos usuarios e usuarias son coñecedores de que esa praza realmente non goza de moito uso do conxunto da veciñanza, entón que sería un bo acordo entre o Concello, sobre todo a Consellería de Política Social, que é quen xestiona o servicio e quen debería tomar a iniciativa, pois, para que o Concello ceder a praza e poderán disfrutar dela, sería só pechar, e xa poderían disfrutar dela se só tuveran ese acceso, naide máis, digamos, que tivera acceso e aumentase o risco de contagio. Non, paso xa a ler o acordo. Por estes motivos, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal de Burela a adopción do seguinte acordo: instar a Consellería de Política Social a chegar a un acordo co Concello de Burela para a cesión e peche da praza, que contén un parque contigua á residencia de maiores de Burela, situada na rúa Pardo Bazán, para que os usuarios e usuarias da mesma poidan disfrutar dela, algo que agora non poden facer debido ás medidas derivadas do COVID. Pero, momento... Don Manuel, quer usted opinar? Sí, gracias, señor alcalde. Señor Pillado, dende o Grupo Municipal Popular, sinceramente, non sei se me escoita ben ou non entendemos
non entendemos a que ven a moción. Sinceramente non o entendemos, e vou explicar o porqué. Máxime cando as dúas administracións, tanto o Concello como a Xunta, a través da súa Consellería de Política Social, manifestaron públicamente o desexo ineludible de chegar a un acordo á máxima brevidade, poñendo ambas as dúas partes a mellor das vontades, tratando de non sacar rédito político desta situación. Cando menos pola parte da Consellería de Política Social. Se vostede nos dixera que o Concello ou a Consellería de Política Social non se pronunciaran neste asunto, entenderíamos esta moción. Francamente, non dubidaríamos, pero non dubidaríamos en absoluto en apoiala, porque sería o lógico e o razoable. Agora ben, tendo en conta os recentes pronunciamentos públicos, insistimos, non sabemos a que ven esta moción. Mire, fala na súa exposición de motivos, e cito literalmente, creemos que o Concello de Burela e a Consellería de Política Social, no marco das súas competencias institucionais, deben chegar a un acordo para a cesión e peche da praza anexa á residencia de maiores de Burela. E despois, no acordo que vostedes propoñen, que acaba de ler vostede perfectamente, volvo a citar literalmente, instar a Consellería de Política Social a chegar a un acordo co Concello de Burela para a cesión e peche da praza contigua á residencia de maiores de Burela. Vostedes, por un lado, creen que ambas as dúas institucións deben de chegar a un acordo, pero, repito, casualmente, só instan a Consellería de Política Social a chegar a ese acordo. Señor Pillado, ao final, imos ter que creernos o que anda polo pobo. E vostede e os seus concelleiros, son o goberno oculto do señor Llán. Cando menos disimule un pouco á hora de presentar as mocións. E isto que lle digo só é unha modesta reflexión en alto. Non é ningún consello, ninguna lección. Para iso xa están outros. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, gobernos paralelos, de momento non temos, nin complementarios tampouco. Bueno, vamos a ver, vou explicar un pouco porque a moción ten o seu fundamento, pero vou dicir unha cousa. Certamente, as persoas interesadas en facer isto, hai moito tempo que se puxeron en contacto co Concello. Moito. Bueno, moito relativamente. Foi na pandemia cando exactamente estaban no segundo rebrote, que o tuvamos en Burela, xa digo, moi fastidiado no mes de xullo, pois surdiu a problemática de que os residentes non podían sair. E sin embargo, pois claro, eso está afectando dunha maneira negativa a toda a xente, tanto os residentes como os traballadores que hai ali. Entón, xa daquela, pois, entendemos aquí no equipo de goberno que sí que se deberá facer algo e, bueno, dixámoslle que realmente, como a iniciativa, a responsabilidade lle corresponde á Xunta de Galicia, porque é quen realmente xestiona a residencia, como é coñecedora da problemática que pode existir ali dentro, que foran eles quen solicitaran que fixeran a petición de facer un patio axacente para que poderan salir os residentes. Nosotros entendemos eso e realmente estamos apoiando. Tivemos outro día unha reunión con dúas das afectadas, das peticionarias aquí no noso Concello e exactamente dixemos que vamos a facer o posible para acadar este resultado. Mentras tanto, entre unha petición e a visita que tivemos outro día aquí no Concello das peticionarias, houve unha conversa ca representante, que a delegada territorial da Xunta de Galicia con respecto a estes servizos sociais, con respecto a este tema, e xa me dixo que por eles non había de haber problema, por tanto, que estaban tamén pola labor, que estaban estudiando como iban a facer da mellor maneira. E dixen, pois perfecto, entonces vamos a poñer xa de acordo, entón están traballando no proxecto. Están traballando no proxecto, significa que realmente van a facelo, teñen a súa intención de facelo, e nosotros de facilitalo. Onte, falei co novo delegado territorial da Xunta de Galicia, Javier Ares, e xa tamén me confirmou que iban a facer e a realizar isto antes posible. Por tanto, o que agora mesmo, o que dice a moción do bloque é instar a Consellería de Política tal, pois non, porque xa son feitos consumados, xa está, eso xa está realizado. Estamos agardando que nos manden a petición da obra,
e van a facela cos seus axustes, co seu proxecto de obra, cas súas características, ca seu tapiado, como debe ser, non? Guardando tamén a cuestión de seguridade, que se permita estar no exterior, pero con todas as seguridades. Bueno, pois isto dixéronme onte. Hoxe estuvemos comprobando tamén unha cosa, porque el díxome que ao seu terreno, o terreno que pretenden ocupar, que é titularidade da Xunta de Galicia. O sea, que a residencia no seu momento ocupaba ou tiña ese terreno a disposición. Nosotros, tamén lo digo, porque podes contrastar e comprobar, tiñémolo patrimoniado, o sea, casi no inventario aparece como propiedade do Concello. Por qué? Porque desde que o Concello de Burela, todas as labores de mantemento, de iluminación, temos ali instalado un parque para facer ximnasia a xente que o precise. O sea, consideramos que é de titularidade do Concello. É igual, se é deles vai moi rápido, porque xa non teño máis que solicitar. Se é titularidade do Concello, que estamos mirando a ver como está a cuestión, hai que, claro, foi do ano 91 esa construcción da residencia, lógicamente penso que está todo en cervo para contrastarlo ben, pero eles din que é da súa propiedade, entón significa que realmente debe de ser. Entón, para rematar isto, eu penso que a moción, tal como está redactada, xa non ten sentido, porque o que solicitan xa está feito e contrastado. Entón, se queren, o que podemos é acordar os tres grupos de insinuarlles tanto ao Concello como a Xunta de Galicia neste aspecto, de que fagan a celeridade máxima, ou que apuren o máximo posible en facer esta obra que realmente é necesaria e urxe que se faga para os residentes aquí de Burela. Isto podemos, se queren, unha especie de emenda, bueno, pues dicir que se den a máxima presa en acadar esta construcción. Se queren, se les parece ben. Eu comento isto por facer algo que pode ser dos tres grupos e, bueno, en todo caso, sería unha emenda a esta moción. O caso contrario, sería rexeitala, pero, bueno, don Mario. Ben, vamos ir por partes. Eu informo do punto de vista do noso grupo, porque como voceiro dun grupo, que quero que recorden ben, que o que fala é voceiro dun grupo, é que é un grupo composto por tres persoas moi íntegras, serias e honestas, e a min tócame ser voceiro, e quero que iso para empezar quede claro. Logo, con respecto ao que pasou con esta moción, isto é moi sinxelo. Hai un grupo de familiares de residentes neste edificio, na residencia de maiores, que contactaron con nós, que tamén están a recoller firmas, e que sabemos que deron registro de entrada a un solicitude no Concello, e que incluso saíron na prensa informando da situación. Entón, cando eso nos ocorre, o Grupo Municipal do BNG o que fai é enterarse ben da situación, consultamos incluso os técnicos municipais e vimos que a nosa obriga era registrar unha moción que registramos o luns. A información que nós temos como Grupo Municipal antes do luns era esa, que o que facía falta era que a Consellería de Política Social tomase a iniciativa para chegar a este acordo. E logo vemos na prensa que, bueno, o equipo do goberno visita as instalacións, reúnese con os familiares. Unha vez que nós íamos presentar esa moción, sería de agradecer que se nos informara da evolución deses trámites, e polo que acabamos de ver, parece que hai un acordo do que nos alegramos a moito entre responsables, digamos, da Xunta de Galicia e o equipo de goberno. Ben, nós, a información que contamos era a que era, por iso actuamos desa maneira. Se ao señor Rouco non lle gusta a redacción da moción, pois teremos que mellorar na redacción no Grupo Municipal do BNG. Será unha cuestión de gramática, ou mellor, non sei. O que sí, claro, se nós registramos unha moción o luns, non contamos con información privilexiada de parte de ninguna institución, pois ao mellor estaría ben que unha vez que o Concello de Burela e a outra parte, a Xunta de Galicia, chegan a un acordo, se nos informara, non? E non se nos informara no medio do pleno. Como temos, recordo yo ao señor Rouco, que as mocións que presenta o BNG, as posturas que toma o BNG, as iniciativas que toma o BNG, o Grupo Municipal do BNG, non son para que lle gusten a vostedes nin ao Grupo Popular, son para traballar polo interese da veciñanza,
Podemos estar confundidos, evidentemente, pero é o obxectivo que nos move no grupo municipal do BNG. Así que, ao mellor está ben escoitar aos veciños, os ruxes, os rumores, os bulos, bueno, non sei se bulos, porque é unha palabra moi fea, e que a veces se usa mal, pero o que se escoita por aí nos bares, nas terrazas, hai que tomalo como veñen, home. Ao mellor, o interese que tiña o señor Rouco é que en Burela houbera outro goberno paralelo, pero non foi así. Entón, igual, iso é o que lle molesta tanto ao señor Rouco e ao grupo municipal do Partido Popular sobre como actúa este grupo. Pero non se preocupe, o grupo municipal do BNG vai actuar sempre, vai tomar as decisións que ele mesmo decide, sen coaccionarse. É libremente. Gústelle quen lle guste. Indo xa ao tema máis claro da moción, para demostrar que nós temos cintura política e non nos importa modificar o xa presentado, se lles parece, pódese modificar o que é o acorde para decir que a Corporación de Burela insta a Consellería de Política Social, a Concello de Burela, a acelerar os trámites para que este servicio se poida dotar rapidamente aos usuarios. E, sen máis, eu creo que podemos tomar o acordo unánime sen ningún problema. Don Manuel, usted. Sí, vamos a ver. Entón, o que entendemos é que instaríase tanto ao Concello como a Consellería de Política Social. Entendemos eso. No acordo que se adoptaría. Sí. Bueno, a nós parece-nos ben. No tocante ao afer que ten o señor, ou non sei, o señor Pillado, o señor Llano, oiga, oxalá acabe en Bodorrio, de verdade que digo, oxalá. Nós, se nos invitan, estaríamos encantados de acudir e íamos pasar moi ben todos. Moi ben. Estamos encantados. Cada un é libre de tomar as decisións que tome. Xa lle digo, a nós non nos parece ben, non nos parece mal. Nós, como comprobará daqui en diante, e como xa puido comprobar, non ameazamos con marchar dos plenos. Nós quedamos igual, escoitamos, incluso deixamos que nos interrumpan, non pasa nada. Pero, olha, vostede se ten que aclarar por aí, por algún lado, aclare. E se non, se lle parece correcto, e quere seguir para diante co Bodorrio, pois para diante, non pasa nada. Nosotros, se nos queren invitar, habemos a pedir, non se preocupe. E do resto, nada máis. O propoñente da moción que parece correcta a emenda que se propón, o Grupo Municipal Popular tamén estaría de acordo. Moitas gracias, señor Alcalde. Ben, entón, redactámoslo deste xeito, dicimos que estamos de acordo os tres grupos en que se apuren, que se dé celeridade antes, a que se fagan as obras o antes posible, para que poden ser aproveitadas polos usuarios residentes do centro de Burela. Parecelles así, unha cousa resumida. Se me deixa, como grupo que presenta a moción, se me deixa rematar, que é o que Sí, por favor, nada. Ben, con só concretarlle ao señor Rouco, que eu tive a sorte inmensa de casar a un dos meus mellores amigos e de casar a un dos deportistas que máis admiro. Entón, o meu papel nas bodas creo que de momento vai ser sempre de testigo, de exercente e non de protagonista. Pero, bueno, eu invito ao que queira, non teño ningún problema. E pode vostede comprobar que sempre que me chamou lle contestei e sempre que eu chamei a vostedes me contestou. Entón, non hai ningún problema entre a comunicación dos dous grupos. E si, efectivamente, podem aclarar ao secretario, creo que é oportuno, podemos quedar como instar a Consellería de Política Social e ao Concello de Burela a tomar os trámites oportunos coa maior celeridade posible para dotar deste servicio a Residencia Menores de Burela, ou, bueno, que o redacte como vexa, que non o consulte, se está ben, xa o aprobamos, e por nós non hai máis problema. Pois moi ben, moitas gracias. Entón, pois bueno, vamos facelo así e xa aprobaríamos por unanimidade esa petición. Parecelles ben? Ben, a seguinte moción está presentada polo Grupo Popular, ven a indicar, basicamente, cuestións do cuarto plan de igualdade, do quinto plan de igualdade, que se faga, bueno, pois que se faga e que se aprobe o antes posible. Don Manuel, ou quen vai a defender a moción? Sí, gracias, señor alcalde. En este caso, a señora Álvarez, a que defenda esta moción. Pois, cando queira. Hola, boa tarde. Gracias, señor alcalde.
Pois o Grupo Popular trae esta moción a pleno porque Burela non pode estar sen un plan que marque os obxectivos de actuación con respecto á igualdade. Mas si metendo en conta que a situación socioeconómica actual pode afondar aínda máis nas desigualdades entre homes e mulleres. Hai que lembrar que o último plan aprobado, o cuarto, aprobouse por unanimidade na primavera do 2015 durante o goberno municipal do PP. A través daquel plan, que tiña vixencia hasta 2017, establecíanse unha serie de actuacións a levar a cabo polo Concello para acadar unha maior igualdade entre mulleres e homes en diversos ámbitos, como a conciliación, o cambio de sistema de valores para acadar maiores niveis de igualdade e mesmo en materia de violencia de xénero. Así falábase no mesmo da vivenda das vítimas de violencia de xénero ou de, por exemplo, un punto de encontro entre fillos e pais de familias desestructuradas. En 2017 tería que facerse a avaliación da aplicación deste dito plan e mesmo redactar un novo, perdón, o que sería o quinto plan, e que debería ter vixencia entre o 2018 e o 2020. Agora deberíamos estar avaliando ese inexistente quinto plan, elaborando o sexto. Pero, bueno, por ausencia de traballo político estamos onde estamos, xa que nin coñecemos a memoria avaliativa da aplicación daquel cuarto plan de igualdade, que fora aprobado por unanimidade, recordo, pola Corporación Municipal, nin coñecemos ningunha intención do goberno actual municipal de estar a redactar o que xa debería ser o sexto, pero por mor desta demora quedaríase no quinto. Por todo isto, e como non se coñece ningunha estrategia elaborada por parte do equipo de goberno, nin no mandato anterior, nin no presente, propónse ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Burela a adopción dos seguintes dous acordos. En primeiro lugar, o alcalde presidente dará as instruccións precisas ás delegacións municipais de Servicios Sociais, Muller e Igualdade, de xeito que elaborarán no prazo de 3 meses unha memoria valorativa da aplicación do cuarto plan de igualdade entre mulleres e homes do Concello de Burela 2015-2018, que será entregada aos grupos políticos da corporación. En segundo lugar, o alcalde presidente ditará as directrices oportunas para que por parte das delegacións municipais anteditas se elabore o quinto plan de igualdade entre mulleres e homes do Concello de Burela 2021-2023. As indicadas delegacións municipais elaborarán o quinto plan de igualdade de xeito que será debatido e aprobado no seu caso no pleno ordinario correspondente ao mes de xaneiro do vindeiro ano 2021. Gracias, señor alcalde. Gracias, doña Ana. Ben, pois para tratar este punto, doy o paso a Noelia, señora Noelia, cando queira. Gracias, señor alcalde. Bueno, sorprendeme bastante que diga que non ten noticias ningunha, e que a min naide me preguntou polo plan de igualdade nin pola memoria avaliativa. Acabo de preguntarme agora mesmo nunha moción. O Plan de Acción Municipal de Igualdade entre Homes e Mulleres 2020-2024 está aquí. Estamos perfilando os últimos flequitos que conto que un pa semana, sin problema ningún, lle lo pasarei por correo electrónico. E na primeira quincena de outubro eu quería xa leválo a pleno, a debatilo e aprobalo. A avaliación que me estabas pedindo tamén está feita. Se conto sin problema ningún, hai que revisar, evidentemente, mandarlle tamén cando teñan problema. Eu, se a mí me preguntan, eu contesto que se está facendo. Se non me preguntan, e ven a moción aquí, eu non, a ver, é que simplemente con preguntar, igual que piden outra información, se me preguntan, estás el... Sí, xa está case listo, non lle falta nada. Ahora, leválo a pleno e aprobar. Nada máis. Gracias, señor alcalde. Gracias. Don Mario, quere usted o turno da palabra? Don Mario. Ben, nós estamos de acordo entendemos a moción presentada, porque queremos que todo o traballo que se faga neste ámbito é pouco, e que debería se fazer moito máis, porque a situación é que é, non? Como ben dixo a señora Ana, a situación actual de crise pandemia pode agravar a desigualdade. Queremos que tamén que está ben todo este tipo de traballo, pero queremos que a parte hai que facer moito máis, e que as políticas, a parte de que teñen que ser integrais
para a igualdade ten que estar dotadas de orzamentos, e queremos que eso non esta institución ou a autonómica en particular, senón todas as institucións é no que máis fallan para nós. Sempre decimos, cando tratamos este tipo de esta temática da desigualdade, que é unha cuestión tamén de cartos, é unha cuestión tamén orzamentaria. Pero, evidentemente, nós en principio, cando limos a moción, estábamos de acordo, porque non ten ningún sentido poñerse este tipo de acordos. Sí que, quero dicir, chámanos un pouco a atención como se redactan os puntos, igual que na nosa moción, pois, ao Grupo Popular lle chamaba a atención a redacción, a nós un pouco tamén, porque di que o alcalde presidente dá instruccións precisas ás delegacións municipais, cando a Delegación Municipal de Servicios Sociais, Muller e Igualdade ten que ter autonomía suficiente para realizar ese traballo, máxime cos antecedentes que hai, porque eu creo que, por sorte, no noso Concello contamos con dúas concelleiras en asuntos de igualdade moi competentes, como foron a señora Diana Durán por parte do PP e tamén a señora Neves Cando por parte do BNG, que non eran alcaldesas, non eran a figura do alcalde, a alcaldesa presidenta, senón que eran concelleiras delegadas de asuntos sociais e de igualdade, e levaron e fixeron dous planos de igualdade, seguro que moi bons, e contando tamén, que evidentemente, co traballo dos técnicos municipais, dous traballos mesmos polos que guiarse, que simplemente con esas guías e o traballo tanto da actual concelleira delegada e dos técnicos municipais, pois seguramente que é máis sinxelo levar a cabo ese tipo de traballo. Vemos que, se é certo que a memoria que se pide no punto 1 está feita, e que o plan que se solicita no punto 2 tamén, vemos que a realidade lévanos a unha situación parecida da moción anterior, non, que realmente é unha cuestión de efeitos consumados, e no que se poderían, non sei se refacer os acordos, porque, según entendín, a señora Noelia Ben falou de 2020, 2024, aquí na redacción, ben 2021, 2023, terá que o Grupo Popular como proponente, o Grupo Socialista como que acaba de dar a información, pois ben que se acordase cal sería a data e como se redacta de novo isto, pero non creo que vai haber problema para chegar a acordo neste sentido, cando a concelleira delegada está dicindo que a señora Noelia Ben está dicindo que ten feito o traballo que quere presentar dentro de, 2 semanas, no pleno extraordinario. Entón creo que nós estamos de acordo con todo iso, e se podemos redactar un acordo no que se recolla todo, pois moito mellor, non? Por a nosa parte todo de momento. Moitas gracias. Bueno, eu son de opinión porque é certo que aquí, en primeiro lugar, sí, dicir que hai un acordo, eu tamén acordo que acaba de decir o don Mario, da autonomía que ten cada delegación neste Concello. E, desde logo, este equipo de goberno mantemos cada unha das nosas parcelas de responsabilidade e todo o mundo ten iniciativa e tamén responsabilidade desa iniciativa. Por tanto, certamente estáse levando adiante. Eu estou de acordo co que fan, tratamos de facer o mellor posible, reunímonos e conxugamos as necesidades e, desde logo, estamos de acordo todas as delegacións no que se vai facendo da mellor maneira posible. Con respecto ao que fan a proposta, hai que dicir que exactamente está feita esta quinta edición do que é do Plan de Igualdade entre homens e mulleres do Concello de Burela. Está rematada. Están agora revisándose unha serie de contidos, máis que nada para que se adecúen a normativa do idioma, para que teñan ben enlazadas aos contextos, que se explique ben, que teña todo ben claro. Son 125 páxinas, que non é que hai que lela, hai que revisala, hai que analizala, pero sí que estamos para facela pública, para pasaremos a vostedes, aos grupos, o antes posible, para a semana, se está todo feito e revisado, xa se despasa a través dos seus correos electrónicos. E despois tamén temos pensado facer o antes posible, irá máis punto, non este solo, pois posiblemente, a segunda semana do mes de outubro, para aprobar este novo plan, máis outros puntos que vayamos a levar, pero este novo plan que queda aprobado para nese pleno. Por tanto, unha das cousas que solicitan que facer o plan xa está feito, vostedes darán a súa opinión. É certo que as dúas edicións que eu participei nunha que foi no programa bipartito, cando estábamos en Nevescando exactamente, fixo un bon plan,
que tuvo moita unanimidade e levouse para adiante con moitas iniciativas e realmente sí que se viu que tuvo o seu resultado práctico na sociedade de Burela. O plan que presentou doña Diana tamén foi bon, tamén se fixeron moitas cousas que tamén se levaron adiante, como tamén este plan que se vai a propoñer, levado por a iniciativa de doña Noelia, tamén vai ser bon. Eu espero que todo sexa aprobado por unanimidade. Pero, por tanto, como, por un lado, o que pide o Grupo Popular de facer ese plan xa está realizado, o que di no segundo punto de que se faga no mes de xaneiro xa se vai facer no mes de outubro, por tanto, eu creo que isto sí que pode ser sustituído por un só punto que diga que o equipo do goberno se compromete a presentarlles o plan para que teñan coñecemento del o antes posible, que vai ser, xa digo, para a semana que ven, e despois no pleno que se leve no mes de outubro, aprobado. Eso sería a nosa proposta, sustituir estes dos puntos por esa proposta de acordo, que o equipo de goberno se compromete a editar o plan, que xa está, e, segundo, leválo a pleno o antes posible, non agardar a xaneiro, facelo xa no mes de outubro. Ustedes dirán que, se é así, pois faríamos como unha emenda, algo parecido ao que fixamos na anterior, sí, unha emenda para sustituir estes dos puntos, pero que realmente sustituyen, pero de forma positiva. Ustedes dirán, doña Ana, cando queira. Perdón, escoitaseme, sí. Sí. Ben, pois dúas cousiñas solamente. Alegrámonos moito de que este feito todo isto que dicimos. En primeiro lugar, non só pedimos a elaboración do quinto plan, pedimos tamén na nosa moción que se presente unha memoria avaliativa do plan anterior, que xa vai con certo retraso, e este plan anterior recordo que fora aprobado por unanimidade pola Corporación Municipal. Un segundo punto, díceme a señora Ben que nunca preguntamos. Mire, voulle dar un par de datos. A principios de 2018, o noso grupo solicita xa por escrito en varias ocasións a memoria avaliativa do plan 2015-2017. Así está registrado e así se pode verificar. A concelleira delegada entón, a señora Otero, que actualmente está no Parlamento Autonómico, non tiña nada feito, e tanto foi así que en abril do 18 a señora Otero incluso chegou a dicir que non podía facer a memoria avaliativa porque estaba moi ocupada na elaboración do quinto plan de igualdade. Ni se pode decir que non se preguntara por el, ni se pode decir que foron logo moi rápidos tampouco. Non obstante, alegrámonos de que este feito. Intentamos que se teña en conta que hai uns antecedentes de xente que traballou moito e moi ben. O primeiro plan de igualdade elaborouse sendo a señora Río concelleira delegada. O segundo, sendo a señora Neves Cando. E con Diana Durán fixéronse 2. O terceiro e o cuarto. 2. Non hai ningún problema, sendo isto verdade, que o descoñecemos, que está elaborado e que se poden incluso anticipar as datas da presentación da memoria avaliativa, así como do quinto plan. Non hai ningún problema en reestructurar, aceptar esta emenda, sempre que se redacte dunha maneira que sea aceptable, que se presente a memoria avaliativa do plan anterior, que se presente un novo plan e que se nos deixe a opción de ver como é esa redacción da emenda. Sí, moitas gracias. Doña Noelia. Noelia. É que non me vai. Ahora. Nada, só contestar que eu, falo por min. A min, personalmente, desde que levo a concellería, non se me pideu información. Eu non teño problema ningún en dar a información. Se a mí me preguntan, eu contesto. Digo que a min, desde que estou preparando isto, non se me preguntou. Entón, é que non había tampouco tanto interés. Nada máis. Doña Ana, quere rematar? Nada, só decir que a señora Ben efectivamente ao mellor non se lle preguntou. Esta pregunta leva registrada moito tempo, varias veces, varios rexistros, e o señor Llano era alcalde entonces e é alcalde agora. É cuestión de marcar directrices políticas.
Nada máis. Bueno, pois entonces chegamos a este acordo de o compromiso do equipo de goberno de facilitar xa para a semana, eu penso que pode estar lista, a memoria para mandarlle aos seus correos e despois facer o antes posible, que pode ser tranquilamente a segunda semana do mes de outubro, salvo que houver alguna circunstancia que non lo impedira, pero esa é a nosa intención clara. Entonces, pues poñemos eso nunha redacción onde exista ou onde hai o compromiso do equipo de goberno a entregar unha copia a cada representante dos grupos políticos e unha copia e tamén facer un pleno extraordinario o antes posible tamén para poder aprobar este plan. E así. Bueno, tamén animar a todo o mundo que certamente isto da igualdade, tanto da violencia de xénero como a igualdade en todos os aspectos, tanto no laboral como no representativo, como nas oportunidades, como en todo, evidentemente ten de ser unha práctica comprometida por todos nós. Eu penso que o plan está moi ben porque son sempre unha referencia, un objetivo, son as pautas para poder seguir e ter marcadas, especificar e concretar, pero realmente o que nos debe de comprometer é que todo o mundo teña moi claro e que teña entendido que a igualdade debe ser total. Así que, bueno, facemos logo así, redactámoslo e xa o presentamos, se os parece ben. Esa forma. Estamos de acordo? Don Mario e doña Ana? Bien. Pois entón xa está así, esas mocións transformanse desta maneira e pasamos a rogos e preguntos. Don Mario, cando queira. Ben, paso a... Antes de pasar a propoñerlle rogos e algunha pregunta, quería dicirles que, bueno, dentro do Grupo Municipal do BNG, creo que estamos exercendo tendo unha postura bastante leal e comprensiva co tema do COVID, porque isto afecta, sobre todo entendo que é un goberno local, pois ten os medios que ten para facerlle fronte. Sabemos que é unha situación difícil para todos, queremos que por iso todos temos que dar o mellor de nós para superalo. Agora comezou o curso no ensino, van comezar polatinamente no tempo de actividades, escola de música, cursos, van a comezar a competir dos equipos que temos en primeira división de fútbol sala, tanto masculino como femenino, onde van a competir en instalacións deportivas municipais. Queremos que o Concello ten que liderar e coordinar todo iso e tomarse todo isto en serio. Queremos que hai que aprender as experiencias, porque é certo que ao principio se cometen erros pola inexperiencia e que aquí nesto do COVID todos somos un pouco novatos. Queremos que, por exemplo, o amigable que xogou o equipo masculino do Burela Fes o pasado venres pode servir como prova e como ver como mellorar e como cumprir mellor os protocolos e o funcionamento xeral de calquera actividade levada a cabo nesta situación de pandemia. Por iso creemos que entre todos hai que ter seriedade e tomarlo en serio. Verán que isto vai en relación con algúns dos rogos que propoñemos. Paso xa a enumerar os rogos. O primeiro é sobre, bueno, queremos que hai que facer cumplimento da Lei de Montes contra incendios na entrada de Burela dende Daián, entre a Canteira e a Casilla, porque, bueno, aí hai bastante eucalipto tapando as binarias, bueno, invade bastante o espazo, e queremos que é importante que se dé cumplimento da Lei de Montes nesa zona, non? Igual que sí que se fixo noutras zonas Burela, por exemplo, na outra entrada, na entrada polo Cantiño e polo Perdouro, creemos que é importante que se faga tamén nese outro lugar. Outro rogo, queremos que pode existir, rogamos que exista maior coordinación do Concello coas AMPAs con respecto á entrada e saída dos colexios e nun futuro cos colectivos nas actividades a levar a cabo nas instalacións deportivas. Recordar que na vía pública a seguridade e competencia, como xa dixen, do Concello é que é positivo comunicarse coas comunidades educativas, pero quen ten que xestionar e dirixir sobre todo o tráfico, é o persoal municipal guiado polo equipo de goberno. É dicir, se hai que tomar unha decisión, pois creemos que é oportuno que se tome, por iso creemos que é importante que haxa unha coordinación e que se fale moi continuamente con clubes, con colectivos, con AMPAs, con direccións de centros, con todo o mundo para coordinar todas estas actividades que van comezar, que, como xa dixen, creemos que é importante que se establezan ben os protocolos e que se cumplan ben para a seguridade de todos, non? E agora xa temos unha serie de preguntas.
E teñen xa preparados os protocolos para o comezo de curso na Escola de Música. Despois desta pregunta, queremos facer o recordatorio de que temos pedido os informes de intervención sobre a Escola de Música xa fai tempo, e tamén que pedimos, unha serie de explicación dunha serie de facturas que tiñan reparo de intervención xa nos decretos do anterior pleno ordinario, é un expediente de contratación de Ocioteca que solicitamos e ainda non recibimos. Era o recordatorio deso, a ver se nos pode facer chegar. Outra pregunta, que é se está organizado o comezo dos cursos do CIM e demais cursos que organiza o Concello de Burela, con especial atención ao cumprimento de normativa e aos protocolos en relación co COVID-19, non? E tamén queremos saber se está preparado o protocolo para o auditorio municipal de cara a unha actuación que é anunciada que se vai levar a cabo en vindeiras datas. E por último, esta é escoleuse aquí ao final, debería haber feito ao principio, pero bueno, máis ben unha pregunta. Hai un aparcadoiro para persoas con mobilidade reducida no inicio da rúa Rosalía de Castro que está ocupado por unha terraza e queremos saber como van solucionar ese problema porque é evidente que ahora mesmo está tapado, pero creo que o Concello debería dar unha solución ao que fora colocar ese aparcadoiro o máis cerca posible noutra praza, pero que non se pode perder ese servizo. Entón queremos saber como van solucionar. E nada máis. Moitas gracias. Don Mario, o sea, perdón, don Manuel. Bueno, neste caso será a señora Oroza. Moi ben. Señora Oroza, cando queira. Gracias, señor alcalde. Sí. Neste caso, as preguntas do Grupo Municipal Popular serían tal e como anunciou vostede na prensa, queríamos que nos confirmara se xa se reuniu cos representantes do gremio de comerciantes ambulantes. En caso afirmativo, queremos saber se chegaron a algún acordo que satisfaga a todas as partes e cal foi ese acordo. Tamén queríamos saber se teñen algunha cifra aproximada de locais que votaron o peche derivados dos efectos negativos xerados pola crise do COVID-19. Tamén cal é a cantidade final de solicitantes das axudas municipais para tratar de paliar a crise xerada pola COVID-19 e a canto ascende o montante final que se vai a repartir entre os solicitantes. Outra é cal é o motivo polo que se pretende cargar cun novo gasto aos veciños e veciñas de Burela no referente á obrigatoriedade do valado dos solares cando o Concello non está a cumprir coa normativa en vigor e se fai responsable subsidiario da limpieza dos mesmos, como si sucede noutros concellos da Mariña. Outra é que chegan nos queixas dos usuarios dos autobuses que utilizaban a parada da Casa do Mar pola pouca antelación ca cal se comunicou os cambios feitos. E pregúntanos se van a haber afectadas outras das paradas. E por último, por que non había ningún só representante do Goberno Municipal de Burela na rolda de prensa de hoxe, 24 de setembro, ás portas de Alcoa San Cibrao, cando se estaban presentes todos os alcaldes dos principais municipios da Mariña. Gracias. Ben, moitas gracias, doña Giovanna. Bueno, vamos a empezar logo cos rogos que son todos moi relacionados, non? Os do BNG. O trato do COVID. Bueno, cumplimento da Lei de Montes. Primeira cuestión. A cuestión do COVID, realmente, penso que o Concello de Burela, no seu tratamento, na súa fórmula para contrarrestar a cadea de contagios no seu momento foi exemplar no caso do Concello coordinado entre todos, e feito en conxunto co Hospital da Costa e tamén ca Policía. E máis cos voluntarios que houve desde o Concello. Realmente fixo unha labor extraordinaria, houve moito traballo no mes de xullo, pero acadouse algo que foi, penso que moi bo para todos. Porque ao principio pensábase que iso ia traer unhas consecuencias negativas, é certo que houve saídas nos medios, sempre Burela, dunha maneira que non nos convencía, tal como estaba saindo, pero, sin embargo, dado o resultante, que penso que ao final sí que salimos beneficiados, porque nos deu a nosotros confianza, tamén deu confianza a xente de fora, e puido vir aquí no mes de agosto, e tamén fomos exemplo, e así o dicían en diversos medios, de que na Mariña se fixeran ben as cousas. En Burela, concretamente, que tomamos 12 días máis combinados que o resto, tamén se fixeron ben.
No cumprimento da Lei de Montes hai hoxe un bando que se vai a publicar, se quere, bueno, como vai ser público, vai sair mañá xa con respecto a estes temas. Non somente na zona da Casilla, sino en todas as zonas que corresponden ao noso concello. Vai salir un bando para que se teña cuidado con todo que se teña en conta a Lei de Montes, exactamente para aplicar a normativa, o que se vai a facer realmente, a aplicación da normativa. Vamos a ver, respecto a axuda, a coordinación, o que se está facendo con respecto ao COVID, a entrada de curso, vou dicir unha cousa. Nosotros estamos facendo un esforzo, estamos tendo reunións periódicas e así o fixemos durante moitas veces con os respectivos directores. Estamos en contacto con eles, tamén estamos en contacto cos AMPAs. Por tanto, estamos coordinándonos cos directores e cos AMPAs, e no seu conxunto tamén. AMPAs, directores e concello. Bueno, é unha labor realmente importante que se pode asegurar a seguridade sanitaria e organizativa de todo isto. É complexo. Teño que decir tamén, e así o expresamos, e así o mandamos á Xunta de Galicia, o envainado que nos meteron desde a Xunta con respecto a estes temas. É certo que no seu día, no mes de agosto, dicía a Xunta de Galicia que va a poñer auxiliares, persoal, que se fixera cargo da limpeza a maiores que agora, derivada da responsabilidade do COVID, pois facía falta. Nada, non apareceu nin por activa nin por pasiva ningún tipo de axuda. Nosotros non nos corresponde, non é competencia propia facer eso. Facémolo derivado da responsabilidade, do acordo e da axuda que lle queremos dar aos colexios, porque queremos que comezara o curso da mellor maneira posible. Pero, evidentemente, están envainándonos unha responsabilidade que non nos corresponde. Sin embargo, estamos respondendo ben. Facémolo con xornadas ou con reunións periódicas cas direccións, cos AMPAs e, desde logo, con todo aquilo que vemos que de recibo axudar. Hai unha cuestión que é curioso. No Colexio Vista Alegre, que hai, 140, hai moita petición de comedor este ano, por as razóns que sexan, e eu penso que son entendibles. E, sin embargo, o ano pasado tiñan 5 auxiliares de comedor, este ano a Xunta rebaixalles a 3, e, claro, que fai o colexio? Pois, dicir, se pode ir do Concello alguén a fazer a limpeza, a desinfección e todo isto do comedor. O sea que a Xunta non solamente debera de incorporar máis axuda derivado da problemática, senón que non solamente non fai eso, senón que lle envaina de novo a responsabilidade a través da unidade educativa ao Concello de Burela, cousa que tamén vamos a protestar, aínda que en algún momento xa está recibindo axudas concretas e directas do Concello. Por tanto, eu quero lles dicir que o que está facendo o Concello agora mesmo é, desde logo, exemplar no aspecto de axuda e coordinación e, desde logo, manter a seguridade tanto sanitaria como organizativa, aínda que o señor Mario dice que debemos de facilitar e coordinar ben as saídas e as entradas, eso xa está moi protocolado, hai un protocolo específico para iso, para entrar, para sair. E, bueno, é certo que tamén nos primeiros momentos igual hai certo apuro, a descoordinación, porque é todo isto unha nova realidade que estamos, de alguma maneira, asimilando todos, pero, evidentemente, estamos procurando que eso se vaya solucionando as entradas e as saídas sexan dinámicas e seguras. Eso está a facer. E despois, con respecto ás actividades, claro, estamos mirando de que sexan, hai unhas cosas que a normativa, refírense a certas seguridades, por exemplo, que das actividades deportivas. As actividades deportivas están moi condicionadas porque hai que colocar mascarilla para xogar, para facer unha serie de actividades deportivas, e iso tamén está menguando a petición de facer este tipo de actividades. Cando chega o momento, desde logo, o Concello xa o está facendo, de buscar a mellor maneira de ubicar a xente nos diferentes lugares, tanto nos pabellóns como onde corresponde a facer as actividades deportivas ou de outras. Facer o máximo posible para garantir a seguridade sanitaria e a cuestión organizativa. En eso estamos tamén reuníndonos cos responsables das actividades, sexan a través de sociedades, a través de asociacións ou do que sexa, non? Pero estamos tamén aí traballando para facelo da mellor maneira posible.
Eso creo que de algún xeito responden aos rogos, porque quería contestar estes rogos desta maneira porque se vexa claramente tamén de a responsabilidade que está cometendo o Concello e, bueno, está nos traendo problemas, por un lado, que non temos personal e, por outro lado, tamén nos está afectando e vai nos afectar económicamente. Pero estamos facendo, desde que estamos protestando oficialmente, para que asuma a Xunta de Galicia as responsabilidades que lle corresponden, porque son directamente responsabilidades súa. Primeira pregunta, a Escola de Música, os protocolos. O protocolo da Escola de Música, nosotros temos aquí unha organización de tal maneira que os protocolos están sendo levados por unha empresa que é especialista en aplicar os protocolos, en organizalos, en marcalos, en señalizalos. Eso estáse facendo, penso que tanto se fixo aquí no propio edificio como nos outros edificios, como tamén na Escola de Música. Estáse tratando de que teñan as garantías tanto para asistir ás clases como para entrar e sair e levar a práctica a mellor seguridade sanitaria e organizativa. O CIN está se está pensando nos cursos. Hai un problema derivada da cuestión do COVID. É certo que nosotros xa temos pensado incluso de organizar diversas, o que se viña facendo a través do CIN, diversas actividades que son demandadas, pero tamén hai que buscar o lugar e o sitio idóneo. Agora mesmo, para abarcar a seguridade protocolaria e a seguridade sanitaria é dificultosa, pero sí que estáse pensando en se pode, se amaña, e desde logo con toda a seguridade, facer cuestións a través do CIN, a formación que se viña facendo, as actividades que se viña facendo, desde logo hai xa pensadas algunhas que son repetidas xa de outros anos e outras que poden ser novedosas, incluso este ano. O protocolo do auditorio con respecto a normativa que xa dice, por exemplo, no noso auditorio que ten 800 prazas, máis ou menos, se cubren todas, bueno, pois agora mesmo estáse falando do 75%. Onte houve no Teatro Real en Madrid unha ópera, estaba previsto que se podía ocupar o 60%. Aí teñen unha capacidade enorme, bueno, pois, ao final foron porque foron o 40%. Pois aquí, eu calculo que tamén está eso estipulado por normativa, xa se verá cando os actos se fagan, que sí que hai previsto facer actos, e é necesario facelos tamén, porque hai que dinamizar a vida cultural do povo, pois tamén vanse a ter en conta a normativa. Se a normativa dice o 75%, bueno, pues nosotros trataremos de acoplarnos a esa normativa, que hai que deixarse por seguridade ao 50%, pues será o 50%. Con todo, tendo a capacidade, vendo a capacidade do auditorio, eu penso que se pode admitir, incluso, que eso está contrastado, uns 300 espectadores a diferentes actividades. 300 espectadores, que hai unha cantidade axeitada, porque, desde logo, si vai haber actividades que estou seguro que se enchería ao 100%. Bueno, pois tenemos que facelo, se hai que facer dous días de actividades para unha mesma cosa, para que poida o máximo de xente, pois habrá que facelo. Pero eu penso que vamos a adaptarnos ao que vai dicindo a diferentes cuestións que van salindo no BOI e no DOGA todos os días. Despois, aparcamento de minusválidos. É certo que aí había un aparcamento de minusválidos pintado, onde agora mesmo é unha terraza. É unha terraza da Salocento Bahía, que nos entendemos todos, porque nosotros vamos facendo normalmente e poñendo as diferentes prazas de minusválidos donde se pide. Entonces tratamos de achegalas ao máximo posible a aquel usuario, porque a necesidade queda máis coberta, porque está máis próximo a súa vivenda, ou por as razóns que sexa, non? Pero sempre temos en conta esas peticións. É certo que hai un veciño que está moi próximo a esa vivenda, a unha vivenda onde estaba esa praza. Bueno, a ver a petición da terraza, dixemos, ben, vamos a ver como organizamos. Hai unha plaza que casi sempre está desocupada, que está pois, a 30 metros ou 40 metros da outra. O sea, quero dicir que con respecto ao usuario máis próximo, pois non queda tan mal. Teño unha praza que casi sempre está baleira, xa yo digo. É unha experiencia que vexo porque veño todos os días ao Concello e sempre vexo baleira. Pero, bueno, pode estar ali para empregar. Mellor que non se empregue, que non haxa necesidade. Pero, se se levanta a terraza, podese recuperar esa praza. E se non, de momento, non tivemos ninguna
coñezo a familia, de momento non fixo explícitamente que quería esa plaza porque lle viña mellor, porque incluso ahora que a terraza, incluso sería pois máis, bueno, non sería tan fluido as saídas e as entradas nos seus vehículos. Eso é con respecto ás preguntas do BNG. Con respecto aos do PP, que fixemos no mercado. Bueno, vamos a ver, tivemos unha reunión o Venres pasado. O Venres pasado tivemos unha reunión onde había 4 representantes dos comerciantes do mercado. Nosotros tivemos aquí 2 ou 3 persoas tamén nesa reunión. Existe preocupación. Para que existe unha preocupación xeral, non é somente de Burela. Todo o mundo está preocupado de como van as cousas no aspecto das vendas e todo isto. Bueno, nosotros non tomamos unha decisión dicir por cuestións económicas. Tomamos unha decisión no seu momento de leválo para a unidade de Torrentes por unha razón simple que era a normativa con respecto ao COVID. Había que facer unha seguridade, había que manter unha distancia e había que deixar fluir e ir a xente sin necesidade de choques, ni moito menos, senón que tuvera moito espazo para poder desplazarse. Por eso se levou para lá. Desde logo, a primeira normativa admitía, por exemplo, que se trouxeran comerciantes únicamente de alimentación. Bueno, por eso se habilitou unha rúa específica e clara para esos comerciantes. A pouco foi se abrindo, foi escala 1, escala 2, escala 3, bueno, foi se abrindo as posibilidades de outros comerciantes e a petición de vir a Burela foi espectacular. Chegouse nunha dos mercados a ver 140 ou 150 postos, que é unha barbaridade. E chegáronse a completar. E había dinamismo, había moita xente que iba ali. Agora empeza a decrecer, pero posiblemente non sexa derivado directamente da oposición. Así o que recoñecen todo o mundo. Bueno, nesa reunión falamos de tal como está desenvolvendo, da dinámica do comercio e das vendas ali en Torrentes. Fai unha proposta de a ver se houbera posibilidades de levar ao outro lado para asumir ya acometer a normativa. De momento existen a normativa clara, porque ainda non desapareceu para nada, hai que non facer ninguna facilidade aos contagios do coronavirus, hai que procurar evitar os contagios, por esa razón, de momento, seguirá arriba, porque tampouco hai un espacio noutro lugar que sexa tan aberto, con tantas posibilidades e que viñera moita xente ao mercado. Dicían, o Porto de Burela. O Porto de Burela, no ano 2007, nada máis chegar nosotros aquí ao Concello de Burela, xa me reunín con Portos de Galicia daquela, e miren que daquela estaba o bipartito, que era, bueno, pues, digamos, afín na cuestión administrativa, na cuestión de axuda. Tamén falamos con Portos e dixo que baixo ningún concepto se podía facer o mercado no Porto de Burela, porque non solamente están retirando os mercados onde os hai nos portos, retirándoos para fora, sino que ademais é caro, así o dispersaron, eles cobran unha tasa potente para a ocupación. Entonces, exactamente, cando foi o lunes pasado, estuve falando, o mércores pasado, estuve falando en Lugo con responsables de Portos de Galicia e volveron a ratificar isto. É moi difícil que se poida lograr un acordo con Portos de Burela porque hai un dinamismo extraordinario, hai unha actividade total e non podemos poñer un mercado que nun momento dado pudera impedir ou evitar a seguridade ou que haxa unha emerxencia e sería unha catástrofe. Por tanto, non están pola labor. Así que dixemos, bueno, de momento aí tampouco pode ser. Xa digo, intentámoslo na primeira legislatura. Non nos dixeron que non, pois que lle vamos a facer. Pero agora mesmo, dicen, eles mesmos están de acordo en que no centro onde estaban antes non poden. Eles mesmos, porque saben que as distancias non se poden guardar, a fluidez da xente é moi comprometida e, por tanto, eles mesmos están de acordo. Que quedamos? Bueno, pues vamos a observar que vai ocurrir no mes de outubro aquí arriba en Torrentes, vamos a ver ahora que comeza o curso, que a xente que pode subir por ali, vamos a ver que ocurre. Quedamos de volver a facer outra reunión na segunda quincena de outubro. Vamos a ver, vamos a analizar que é o que acontece e xa lles informaremos. Desde o momento, pois, hai un bon acordo, non houve para nada unhas discusións que se podían prever, que non, para nada. Foron moi ben levadas, educados todos, e
Realmente, eu penso que o único proxecto, o único propósito e o único objetivo era chegar a un acordo e ver que é o mellor para Burela. E eles están de acordo, e nosotros tamén de acordo en mirar eso, o mellor para Burela. Xa se verá no futuro a ver como vai desenvolvéndose toda esta problemática. Gastos de balados. Bueno, vamos a ver, isto ten que saberlo todo o mundo. O de facer baladas para, de alguma maneira, facer alguna cuestión nos solares do centro de Burela ou nos sitios adyacentes, nos importantes, onde se vexa que é necesario, por moitas cuestións. Unha delas é limpeza, outra delas é, bueno, que non se ensucien, e outra delas é seguridade. Hai que ter en conta que moitos dos solares que hai en Burela teñen unha certa altura para os peóns e poden ter algún accidente que xa os houbo en algún momento. Entonces, esta era unha obriga que xa está así normalizada no noso Concello desde sempre, que os propietarios dos solares teñen que facer un vallado, teñen que facer un muro, teñen que facer algo que faga o separativo do que é a rúa, do que é a finca. Eso xa o sabe. Entón, claro, agora vese que é necesario facer isto. Que é necesario, por moitas razóns. Entonces, non é impoñerlles nada novo, sino que isto xa estaba de anterior. Cualquier goberno que pasou por aquí sabe a normativa, e senón que se veña a consultar ao Concello. Estos días está vindo moita xente. Está vindo moita xente preguntando como ten que ser a realización dese muro, que características debe de ter, que nosotros queremos facer que sexan o máis uniformes posibles, que teñan todos a mesma altura, e que, bueno, non é obrigalos a gastar unhos cartos, non. Eso realmente xa forma parte da normativa e da obriga que teñen, pois, de facelo, non é nada inventado. Por tanto, o único que dicimos é que se faga o antes posible, teñen 6 meses para facelo, moitos xa están na bolsa, moitos xa se fixeron, e outros vanse a facer, espero. Por qué? Porque, por un lado, gana moita vistosidade o que é Burela, e, por outro lado, gana moita seguridade tamén en moitos aspectos o que os peóns e a xente e a veciñanza. Por tanto, non vemos que sexa un problema, e así tampouco está manifestando a xente cando ven aquí. Autobuses na Casa do Mar. Vamos a ver. Aí era, por un lado, está a normativa do COVID. Pero non facía falta a normativa do COVID esta vez, porque aí era vistoso todos os días, xuntábanse 3 autobuses, había moita xente, moitos pais, moitas nais, moitos nenos, era unha inseguridade absoluta. Eu non sei se o comprobaron algún día, pero ali estaban 3 autobuses en liña, coches pasando para desviarse e nenos cruzando. Entonces, en primeiro lugar, seguridade. Segundo lugar, normativa do COVID. Que fixemos? Bueno, pois vamos a través de mobilidade, porque pedimoslle permiso a mobilidade, que é unha responsabilidade da Xunta de Galicia. Bueno, pedimos esos permisos para poder leválos á estación de autobuses. Por qué? Porque ali podese xuntar, o sea, non é xuntarse, poden ir moita xente, pero moi separados, porque vai haber un autobús, outro autobús e outro autobús separados. Eso dá seguridade. Dá moita seguridade tanto para respecto da normativa COVID como para a seguridade de viaria, que aí non hai outros vehículos, por tanto, é outra forma. E despois hai unha parada concreta, específica, dado que o autobús pasa necesariamente por Rosalía de Castro, entonces habilitouse que xa está ali o quiosquillo que era dos autobuses, que, bueno, pues que pare ali porque ten que coller 3 ou 4, non ten por que subir á estación de autobuses, é moito máis rápido, máis seguro tamén, que os colla aí e os leve para un colexo que está fora de Burela. Bueno, pero de momento estáse comprobando que a xente está moito máis contenta nese aspecto da seguridade, nosotros tamén, porque concentranse ali e non hai que, bueno, algún día que eu teño visto que era preocupante de ver como estaba colocados os autobuses e os nenos, e agora, pois, eu penso que xa foi beneficioso no seu conxunto para todo o mundo, e así mo teñen manifestado tamén. Por que non había naide representando en Alcoa? Bueno, eu xa falei co presidente do comité da empresa de Alcoa. Eu non sei como fan as citacións, pero a miña citación non me chegou, non falaron comigo. Así yo dixen agora, vai, que ten que, cando queran que alguna presencia de aquí do Concello, por lo menos teñenme avisado, outras veces teñenme chamado, mira, vamos a ver por esta razón, encima explicábame a razón, contamos contigo e tal, bueno, pues iba, nunca faltai.
a ningunha xuntanza. A esta faltei por unha razón. Primeira cuestión, chamoume, que me chamou? Digo yo así, públicamente, chamoume o alcalde do Vicedo, Xesús Novo. Chamoume, oi, Alfredo, vas a vir porque eu chamou as 12:15 e a reunión era as 12. A mí, non ter chamado ningún, non sabía que iba a haber esa reunión. Estaba, además, nunha reunión aquí no Concello moi importante, moi necesaria, que además era xente de fora, xa tiña citada ás 12 da mañán, e viñeron un poquinho antes, aí cando me chamou Xesús estaba nesa reunión. E, lógicamente, xa non podía desplazarme, porque a reunión era importante, é un tema do pexón aquí de Burela, é un tema que nos urxe, é un tema que ten que levarse adiante, realmente, ven xente de fora, e, lógicamente, non podía deixalos aí e marchar por unha reunión, non é iso o método. Tampouco deu tempo, ao ser as 12:15, cando recibí a chamada, de organizar que alguén fose así. Pero non foi que houbera de moito menos. Eu penso que é coñecida a nosa posición con respecto á Alcoa. O que pasa que, claro, non puiden ir, se non fixen constar, creo que desculpa calcandeiro. Pero, bueno, é unha pena, porque a mí tamén me gustaría estar en Alcoa, digo de verdad. É unha cosa que me preocupa, e a miña solidariedade xa saben que a teñen. Tamén me preocupa que tampouco estivemos, e deberán de preguntar tamén, por que razón estivemos no Porto outro día, cando veio a conselleira de Mar e a presidenta de Portos. Por que razón non estivemos ali? Señora Giovanna, por que non estivemos ali? Bueno, porque penso que se fagan moi malas cousas. Claro, aquí, eu digo de verdad, outra cosa non, pero institucional sí que respeto todo. As cuestións institucionais, para min, son sagradas. Por que? Porque ten que ser así. Se as institucións solamente nos baseamos en si son dun color ou son de outro, entonces mal vamos. Entón, claro, mándame, e despois dixen que é imposible, que non avisaran a ninguén. Ese día estaba en Lugo. O día que viñeron aquí, por exemplo, estaba en Lugo, pero pedían ir outros representantes do equipo de goberno. E non soupe nada. Entón, miro a ver onde estaba o aviso, ou se me mandaran aviso, chamada ninguna, que eso tamén é un pouco preocupante. Voullo decir na Consellería de Mar, e tamén en Porto, que cando veñan, por lo menos, que non me den un aviso, que me manden a un correo que teño moito máis directo, un correo máis personal, e que me manden ali os meus avisos, que é onde os leo. Pero, encima, puñame que iba a vir o día seguinte, pois, a Consellería de Mar. Iba a vir. E non siquiera, contamos que a túa presenza, ou é necesario que tal, vámonos a xuntar en tal sitio antes, nada. Eu penso que eso tamén é serio. O sea, xa non estuve en Alcoa, e estou yo justificando. E tamén me gustaría, e digolle que me gustaría moito estar outro día, e gustaríame moito, porque un representante, un alcalde, están ustedes. Ustedes tamén poden invitar, oi, Alfredo, vente con nós. No, non vai a ser a coña que veña alguén que nos impida sacar unha foto moi ilustrativa. Non. Oiga, a mí gustaríame moitísimo, porque son o representante do Concello de Burela, estáse facendo unha obra magnífica no Porto, como se van facer outras. Bueno, pois, como non me gustaría estar ali? Eu quería estar ali, e pareceme moi mal, desde logo que non houbera ninguén do equipo de goberno, porque eu, se sei eso, xa non vou a Lugo aquel día, e mire que fixen cousas en Lugo. E tamén estuve con representantes de Portos, o director da provincia de Lugo, pero tamén me gustaría estar no Porto de Burela, representando os veciños de Burela nunha obra importante para o Porto de Burela e para o sector pesqueiro. Pois non, así as agachadiñas, a ver se non se me entera e non veño. Non, eso non pode ser. Pero, bueno, eso espero arreglalo, espero xa ter a relación institucional que eu pretendo. O martes que ven vou ir a Aguas de Galicia, e xa quería ir a Portos tamén ese martes para aproveitar a viaxe, porque ir de Burela a 2 horas ir e 2 volver, pois rendir o máximo posible cada vez que vou ali. Pero tamén eu lo direi educadamente, dicindo, mira, eu respeto a institución, cando vou a vir aquí a Santiago, eu vou chamalos e vou pedir vez, e cando ustedes veñan a Burela, por favor, sobre todo, tendo en conta a veciñanza, yo respeto a veciñanza, avísenos e teñen a condición de unha chamada telefónica ou, por menos, unha seguridade de que me vou enterar. Non houve seguridade de que me vou enterar. Esperemos que no futuro se vayan corrixindo todo isto. Bueno, pois, non habendo máis asunto que tratar, levantamos a sesión. Moi boa tarde. Moi boa noite. Que hai? 2 preguntas, cuáles son? Non as contestei todas. Claro. Doy a palabra a Giovanna. Giovanna. Pero creo que lles contestei.
Hoxe quedou con... sin contestar, escoitan, Sí. Sí. quedou sin contestar cal é a cantidade final de solicitantes. Sí. Ben, perdona, sei Leo. que... Sí, escoito. Informo en todo caso que as preguntas ordinariamente se responden no pleno seguinte. Se queren Sí, responder no, ao pero alcalde, nada, pode, contesto ya agora. No, porque é verdad, pasóseme, porque pasei dun... Sí, ese quedou, era a segunda, realmente. Eu pasei a segunda a terceira. Bueno, pero é certo, había dúas, pero que son unha, realmente, están ligadas co mesmo tema. Hai 125.000 euros para axudar aos autónomos e comerciantes de Burela. 125.000 euros. Esa foi a axuda que sacamos. Rematou o prazo de peticións ás 10 da noite do día 17 de setembro. Bueno, pois hasta ese día había 118, creo. 118 ou 120, non houve máis. 118 peticións. Bueno, pois agora xa estamos no proceso de analizalas todas. Quanto cuantía vai levar cada un? Depende do que pediran, porque había varias cuestións, varios apartados onde podían solicitalo, e podían ter un máximo, eso xa o dicía na normativa, de 700 euros. Se pudera ser todo o mundo que pudera levar 700 euros, sería magnífico. Se non, pois, irase dando na proporción da súa petición. Pero, bueno, había eso, 125.000 euros para repartir entre os autónomos e comerciantes que o solicitaron. Ao final, houve eso, 118 solicitudes. Das 118, esperemos que sería o desexable, pois que puderan cobrar o máximo todo o mundo. Que vai a pasar agora? Porque, claro, xa hai 118, 120 peticións, a 700 non van a gastar o total. Entón, que vai a suceder? Bueno, pois pensaremos en alguna fórmula de poder ou ben sacar unha segunda edición, ou a ver, eso temos que verlo, ou de axudar de outra maneira, bueno, a ver como podemos facer. Pero, en principio, con respecto a ese punto, hai esas peticións con esa cuantía. Está todo, señora Giovanna? Está todo? Si, Creo as que está preguntas, todo. sí. Vale, pois xa está. Pois entón, nada, damos logo por rematado o pleno. Por moitas gracias e levantamos a sesión.